Pois seguimos no Quen anda aí, imos facer unha homenaxe a un instrumento que ben o merece, que é a gaita do Arte. Hoxe falamos do noso, coñecemos as tres xeracións dos Seivane. Hoxe falamos do noso e se falamos do noso no Día Internacional da Gaita, que para nós é un luxo contar neste plató en directo na televisión de Galicia con tres xeracións que eu creo que marcaron o presente, pero que tamén están a marcar o que vai ser o futuro do instrumento por excelencia dos galegos e das galegas. A familia Seivane está aquí, eu pido-vos, por favor, un fortísimo aplauso para eles, porque para nós é un luxo increíble contar, aparte, insisto, con tres xeracións a falta na honra do voso papá, que foi quen levou todo isto adiante, non? Como estades? Boa tarde. Moi boas tardes. Encantados de estar aquí. Día Internacional da Gaita, para nós, insisto, é un luxo, é unha honra contar con todos vós, dende Brais, Saínza, Xosé e Álvaro. Antes de nada, cal é o detonante disto? Porque falamos da gaita como se fose de sempre, pero na vosa familia, que sí que é de sempre, o detonante é o voso pai, o que eu creo que debemos gran parte do legado que hoxe é a Casa Seivane, non? Pois, efectivamente. O sea, noso pai, pois, alá no 1939... Que se di rápido. O sea, que hai 87 anos, fixo a primeira gaita. E ese foi o seu inicio, e dai... Todo o que vos detrás. Dícese moi rápido, pero eso deu paso a todo este longo camiño, e hoy pois é unha mini empresa que estamos traballando pois para... Juan, ti sabes que din mini, que o falan como... Penso que é un templo da música tradicional en Galicia. Estiveches ali, non? Eu estiven ali, tiven a sorte de estar ali, vin como traballan todos menos Brais, pero Brais é o cativo de todos, é a cuarta xeración da Casa Seivane. Hoxe imos falar con el, imos coñecer como cos seus 16 anos de idade, o sea, 17 xa, bueno, claro, un imperio, 17 anos, é dos cativos, pois, que primeiro se comezaron a dedicar a isto, el leva desde pequechiño, igual que a súa mamá Saínza, os seus tíos, o seu avó. Entón eu quero, antes de nada, ensinarvos o que vivín eu cando fun ali, porque é un templo da música, haberá moitos de vostedes que aínda non tiveron a oportunidade de estar, eu estiven, polo tanto, quero que vexades esta maravilla. Se falamos do noso, estamos obrigados a vir ao Obradoiro de Seivane, querido Álvaro, boa tarde, para falar dunha boa morea de anos que levades xa non só conservando a nosa cultura, senón intentando sostela, pero tamén evolucionar con ela. Pois tamén, o sea, unha boa morea que este ano pois cumplimos 87 anos que noso pai fixo a primeira gaita. Álvaro, como comezas ti? Como é a tua primeira gaita? Como é o teu primeiro proceso de enfrontarte a un cacho de madeira? Noso pai sempre quixo que nós nos adicáramos a isto, non? Realmente enseñounos, o sea, xa desde moi cativiños, porque tiña o seu obradoiro na propia casa e a escasos 10 metros da cociña, non? E pois hai 31 anos que estamos aquí. Eu hai casi 40 que vim de Barcelona. Bueno, pois nós aquí fomos un pouco a facer un equipo grande, sin pretender ser unha industria, pero un equipo artesanal, pero con capacidade de investigación. Xosé, que significa para vós este oficio? Como lle poderías explicar a unha persoa que o descoñece por completo? Sinto moi emocionado o traballar a madeira, porque é algo que é productivo, que ves que estás facendo algo e xa estás vendo o que queres sacar. Bueno, neste caso que facemos gaitas, pois, claro, o árbol estuvo fora. O árbol, a madeira, pois entra aquí, pero xa trae un pequeno canto dentro, pois, porque os paxaros se piñan nas ramas e xa estaban aí cantando. Entonces, para nós é moito máis fácil facer unha gaita. Saínza, a nova xeración. Como ben di, son Saínza Seivane, son a terceira xeración, son a filla de Álvaro, a fillada de José. Todo queda na casa? Todo queda na casa. Eu con 7, 8 anos pois xa estaba no torno del, lixando,
bueno, pulindo. Empezaches como de broma, non? Sí, empecé así como de xogo un pouco e acabei aquí, traballando. Cando sabes por aí fora, escoitas unha gaita, que che pasa polo corpo, Saínta? Non che pica así un pouco? Xa me dou a volta e xa sei que sei Ivane. Que maravilla. E que na casa dos Ivane respírase moita tradición, moita música, pero sobre todo tamén calidade. Escoitamos falar de investigación. A gaita, que é un instrumento moi antigo e que é símbolo da nosa cultura, aínda se vai modernizando, aínda vai mudando. Pois cada vez máis. Sí? E canto máis profundizas, cada vez ves que se pode mellorar máis. E iso sin sacala do que é, porque aí é onde está a cuestión. Porque non pode sacar do que é, o sea, da esencia que ten unha gaita. O sea, pero pódese mellorar pues, na estabilidade, na afinación, en todos os aspectos que ten, Si, nos acabados. E con a gaita, vos coller ese instrumento na man, sabes que é calidade. Evidentemente. De feito, gustoume moito algo que dixo Xosé, que dicía como que ese cachiño de madeira que nós convertimos nun instrumento xa leva, pois, como o son, o cariño deses paxaros que se posan sobre el, non, Xosé? Parece moi simple. Parece unha tontería, pero non é, claro. Pero é algo que penetra e, bueno, se explica de unha maneira ou de outra, pero eu, sinceramente... Pero hai que saber velo, claro. Se entende, non? Velo, aprecialo e escoitalo. Imos facer unha cousa. Hoxe, lembramos que é o Día Internacional da Gaita. Pensamos que a mellor homenaxe que lle podemos facer aquí hoxe é contar con vos, con toda a familia dos Ivane, e que ides tocar unha peza hoxe. Que peza ides tocar? A ver, despois da hamburguesa non vais pensar que temos moita cara, porque eu non o probei. Ana, probache. Pero ímelo a probar ahora, Xosé. Encárgase do arte. Non te preocupes. Trae hamburguesas que queremos escoitar. Pero é que despois da hamburguesa, que hai? Despois vai haber festa, vai foliada, non? É de foliada. Aparte, Xa está. quero escoitar os cativos da casa hoxe. Pois que menos que unha peza, non? Pois entón, facemos un descanso dun anuncio de contados que oitamos os Ivane. ¡Qué maravilla de familia! Sí, señor, acabamos con muñeira, ¡Qué fantasía! No, e muñeira especial tamén, non? Podemos decir por qué? Pois sí. Contanos. ¿Qué? Bueno, pues esta é unha muñeira que noso pai adicou ao chao de Pousadoiro. É un saludo
para o Chao e para toda a Ribeira de Piquín. Porque se non mando saludo, despois cando vou por ali... Olvídate de... Ademais, eu nacín ali, no Chao. Sí, señor. Ois, pois, moitísimas grazas por vir hoxe, por acompañarnos neste día que se merexea, pois, o noso instrumento máis internacional que a gaita galega. Moitas grazas. Pois encantado de estar aquí. Vaya fin de festa. Decía Begoña que esta sabe tocar na gaita. Begoña Vázquez, a voltas co prato. Nos marchamos, nos vemos mañá, pero quedan agora cos compañeiros na cociña. A voltas co prato. Chao, chao. Chao.